Preguntábame, bueno, 5 puntos que soben ao marcador de Manuel. Estábamos preguntando se Manuel ten familia en Ardebullo. No, para nada. Porque di que ten... Pareces un pouco a Nucha. Sí, das cantareiras de Ardebullo, mucha e nucha. Cantareiras de Ardebullo. A barba que leva posta axuda tamén, ao Claro, parecido. por o tema. Jorge, para quen non teña claro quen é Mucha e Nucha, hai un código mnemotécnico ou unha norma así destas que axudan a memorizar os datos que Jorge ten. Non me acordo como era, Jorge? A ver, pensemos nas dúas letras iniciais. Mucha ten 3 patas. E Nucha ten 2 patas. 3 son máis que 2. Bueno, pois a máis grande é Mucha, porque ten 3 patas. A máis pequena é Nucha, que ten 2. Un saúdo para... Son as grandes cuestións galegas que din os rumorosos na Costa Precete e cale mucha, cale nucha. Un saúdo para José, para Marquiños. Eu sempre tive máis propensión a mocear con Nucha, as cousas como son. Moi ben. Dice, cal é a orixe destas cousas? Porque non o sabemos, pero bueno, é así. Reflexiono eu isto. Proba de números, proba de números.